que esta noite o paso continuado 2 horas e media de música ininterrumpida, pero ahora chegou o momento das bengalas. Atención, a última canción. Non me encender as bengalas por hora. En primer lugar, decimos da canción que se trata. É unha das cancións máis fervosas que se fixeron na historia do... Pa qué? Pa qué? Fala modo, macho, que non te entendo. Me cajo na cola que rápido falas de pular, macho. Manolo trabaja para todos. Fasmo a mí, aí está. Bueno, mirade. O primeiro que hai que facer é moverse todo o público así de un ladillo co outro. Non encendemos as bengalas, Esta vai dedicado con especial cariño para a xente máis importante esta noite. Parte de Manolo trabaja para todos, para a xente da Comisión de Festas. Isto non quere decir que rematemos esta noite, queda ainda unha hora por diante, pero queremos que colaboredes todos connosco, por favor. Moverse todo o público así de un ladillo co outro. Escoitamos en primeiro lugar a voz da nosa compañera Diana.